nace na Coruña no ano 57 e a primeira casa na que ela vive e ademais é a mesma casa na que logo morre é no barrio do Gurugú, coñecido como a Falperra, na rúa Vila de Laxe. Xa de pequena pois, apuntaba maneiras, parece que escribía moi ben nas Josefinas e logo foi ao IES de aquí, ao Eusebio da Guardia, aquí na Praza Pontevedra. E aí tivo unha mestra de lingua e literatura que foi moi importante na súa vida. Sin dúbida, tivo que ser unha nena moi observadora e unha adolescente moi observadora e moi lectora, porque tiña unha gran cultura clásica. Se temos en conta que morreu con 46 anos, moi nova, pois o lóxico é que desde moi nova tamén fose unha gran lectora e unha gran apaixonada de toda a cultura, non? Elegante, en todos os sentidos, non me refiro a indumentaria, nen a nada superficial ou exterior, senón a elegancia de espírito. Isto é unha persoa moi cultivada, ávida de coñecemento e, desde logo, moi atenta á evolución do seu país, da Galiza. E con as ideas moi claras, eu creo que desde moi nova, co que era ser muller e ser galega, e ter unha lingua propia. Ser dun tempo, dunha terra, é iso o segredo da poesía máis humana e verdadeira, que decía Celso Emilio naquela cita de Quasimodo en Nunha noite de pedra. Luisa Villalta, unha muller do seu tempo. A maior forma de compromiso é que descende de esa élite intelectual do poeta, da poeta que vive no Parnaso e se encontra coa realidade. Ela estudou en Santiago, estudou filoloxía, matriculouse en filoloxía hispánica, porque naquel momento a filoloxía galega non existía como tal, como carreira independente, aínda que logo ela licenciase na sección de galego-portugués. As relacións coa cultura portuguesa deberían ser moito máis asíduas e fluídas, moito máis dinámicas. Nesa época, pois, tamén coñece a unha persoa que foi fundamental, outra persoa, aparte desta mestra de lingua e literatura, que xa viu en Luisa que aí había un potencial importante na escrita, é Francisco Pillado. Francisco Pillado foi das primeiras persoas que leu textos de Luisa Villalta e que animou a Luisa Villalta. Ambos perciben que teñen moitas arelas en común, moito en común, e sobre todo hai aí un punto que é moi importante inicialmente na súa relación, que é a música. Sí? Está a literatura e a música. Paulino daquela daba clases, o marido de Luisa daba clases de piano, e Pancho comeza a ir á casa deles cunha frecuencia de 2 días a semana, cando menos, a clases de piano. E despois das clases ficaban falando, e aí, eso, pois, entre a música e as verbas e as moitas arelas en común, e como di Pancho tamén, no? Pois o feito de que tiñan unha mesma... Había moitísimas coincidencias estéticas e políticas. Falece o meu avó en 1989, e meu pai queda desolado pola dor, porque, bueno, el mesmo chega a manifestar nalgúna entrevista que non só morre o seu pai, sino que morre o seu mellor amigo. Paulino e Luisa amosan aí ser uns amigos excepcionais, non? Amosan tamén a súa grande humanidade, porque a partir dese momento, ver a Pancho pois tan desolado, deciden ir todos os fins de semana, durante, eu creo que canda menos un ano, todos os fins de semana, os sábados e domingos, a dar concertos, a visitar os meus pais na súa casa de Oleiros. Na casa que tiñan Pancho Pillado e Noli en Oleiros, pois facían xuntazas musicopoéticas e ali iba pois moita xente que amaba a música e a poesía, amigos de Pancho Pillado e de Noli. Moito amiga do debate, do intercambio continuado de pareceres, moi ben, quero lembrala tamén, como que era moi ben humorada. Nese, xa digo, nese ambiente de voces nas que a meirande parte das que máis se escoitaban, non quere decir que non enténdase ben, pero bueno, eran as máis escoitadas, eran as voces dos homes, non? Porque eran tamén como as figuras intelectuais de máis renome. Pois, sen embargo, a voz de Luisa estaba a par, e facíase escoitar sempre, non? Entón, para min, eso foi un referente tamén moi importante. Ver en ela unha compañeira que falaba en horizontal cos homes, que era unha máis.
sí, a nivel intelectual. Esa convivencia tece os afectos que transformanse nunha irmandade, pasan a ser familia, en verdade. E Luisa comeza a vir tamén de cando en vez cos seus escritos. Ese apoio, digamos, ou ese alento de Pancho, ese creer na obra de Luisa estivo presente sempre, incluso máis alá da súa vida, non? As editoras en que ela publicou, ningunha delas pertencía ao mundo protexido autonómicamente ou oficialmente, ningunha. Ou dito en positivo, eran editoras en que podíamos publicar aquelas persoas, como ela mesma, claro, que defendíamos a liberdade de pensamento e tamén a liberdade de expresión. E, en concreto, a posibilidade de formas lingüísticas diferentes das impostas prescriptivamente de unha forma absolutamente impositiva, controladora e negadora, en definitiva, do propio idioma, do propio galego. E nace nunha familia que o seu pai era un melómano, a mãe tamén, de feito eran socios dos amigos da ópera. Entón empezou a estudiar e de feito acadou o título superior de violino, como lle chamaba ela, o violín. Ela chegou a acadar a excelencia musical e a ser unha profesional do violino no grupo Escaino en primeiro lugar, neste cuarteto, e despois xa mesmo como membro como profesora da orquestra, da xoven orquestra galega. A música era unha profesión, porque eles tocaban, fixeron xiras, estiveron en Francia, pero a literatura estaba aí. Isto non quere decir que a música e a literatura non foran da man, porque foron sempre da man, e Luisa Villalta son inseparables, non? A música en Luisa Villalta é todo. É a clave para entender o conxunto da súa obra. Na literatura de Luisa non hai máis que ver os títulos dos seus libros. Como se chama o primeiro libro? Música reservada. Como se chama o segundo libro? Ruído. Non pode ser máis evidente. Silencio, ensaiamos. O outro lado da música, a poesía. Ela afirma que a música e a poesía son o mesmo. Luisa entendía as artes todas como un todo. Fai certa na súa traxectoria non só esa máxima dos clásicos gregos, cando afirmaban que todas as artes son amigas e que en intentar separalas non comprenderá ningunha delas. E, polo tanto, explícanos que a literatura galega está mal contada. Cal é o primeiro monumento da literatura galega? As cantigas. Como se van a explicar as cantigas medievais sen música? Mais tamén adscrébese a unha tradición galega clásica. Se nós examinamos dúas figuras mayúsculas absolutamente imprescindíveis e intransferíveis como Rosalía de Castro no XIX ou Castelao no XX, aí temos xa o exemplo de unha, diríamos hoxe, multitarefa. Cal é a primeira gran obra do Rexurdimento? É que leva a música no seu nome. Cantares gallegos de Rosalía de Castro. Rosalía ia pola aldea e escoitaba unha señora coa pandita que cantaba «Campanas de Bastavales». Esa idea central. Poesía e música absolutamente o mesmo. Ela di no comezo do seu libro cunha cita de Dante: «Se xulgamos retamente, a poesía non é máis que unha ficción retórica feita sobre música». E eu creo que esa disciplina tiña Luisa na literatura, esa disciplina da música, porque Luisa era moi precisa cas palabras, revisaba moitísimos textos. En todas as súas obras está presente a música, ou na meirande parte delas está presente a música dun xeito directo ou indirecto. En teatro, Concerto para un home só, en Ruído tamén, porque, bueno, Ruído é como un libro que é un antes e despois no proceso de creación literaria de Luisa, non? É como que antes de Ruído é unha literatura máis interior e despois de Ruído é como se Luisa saíra máis e nos contara todo aquilo que observaba, non? Da cidade,
das persoas. Está falando das paisaxes olvividas, Era unha Coruña de barrios onde a xente vivía en comunidade. o Peruleiro, está citando Labañou, está citando o Mar do Orzán, está posicionándose contra aquela Coruña provinciana que nos impuxo a época de Paco Vázquez. Porque claro, logo está outra Coruña, esa Coruña burguesa que sempre quiso ser burguesa e quere seguir sendo. Coruña era unha cidade de señoritos, de burguesía. Digamos, a burguesía rexeitaba o idioma como algo que culturalmente non estaba ben falar galego. Entón, por eso, eu creo que ela, dende que toma a decisión de inmiscuirse e pensar que o idioma era a parte para poder instrumentalizar a cultura do país, ela chega a esa conclusión. Entón, a partir de aí, empeza a militar con esa idea. E a Coruña non ten esa idea. Por eso é crítica ca cidade, porque hai os que se consideran cultos, pero que son especuladores, ela chamalle especuladores de todo, o sea, non só incluso da cultura. E exixiu das institucións públicas que se abra a actividade democrática dos cidadáns e das cidadás galegas e non se limiten a unha mera rentabilización política da cultura. Da economía, do chan, o sea, aí o que pasou co papagayo realmente é unha especulación do chan sin límites. Parece que hai un desexo de destruir a memoria e cando destruímos a arquitectura dunha cidade, pois destruímos tamén a memoria, non? Eu, cando era nova, tentei con amigos meus a que me levaran o papagayo, porque tiña moita curiosidade por entrar aí. Era unha cousa así, pois non sei, quería saber que pasaba nese barrio. Sí, o papagayo era o barrio de prostitución desta cidade, pero existiu, e existiron esas mulleres. Cando empezaron a destrozar o papagayo, dixen, pois esta é a miña. A realidade escondida, marxinada e soterrada. Pois eu decidín que era un arqueólogo que chegaba á cidade de novas. Esa era a miña cabeza, non... Chegaba aquí e atopaba esta cidade sumersida, e entón iba facendo fragmentos para que con esos fragmentos reconstruir un pouco o que había pasado aí. No papagayo, nese lugar onde que ninguén quere ver. Dese non querer saber que existía o papagayo para a xente de ben, entre comillas. Non existe. O sea, aí non pasa nada. Detrás da prostitución hai persoas, hai mulleres que sufren, hai mulleres que pensan, hai mulleres que aman. Limpiemos, porque está sucio, está contaminado. O que se facía aí é sucio. O papagayo de prostitución convertise en bulevar papagayo. Esa era a miña historia co papagayo, e a que lle contei a Luísa. Veu enseguida a casa, e se veu todo ese mamotreto que teño de diapositivas, que son 600 diapositivas do barrio do papagayo. Hice unha selección de quizá 100, 200 diapositivas. Levounos para a súa casa. Estábamos aí no estudio. Empezou a leelo. E eu estaba cos ollos así como platos, mirando para ela como leía. Unha referencia entre o que se fai de especulación co corpo das mulleres, pero pon en consonancia ca especulación que se fai do territorio, o sea, do chan da cidade. Cando rematou, pero xusto antes de que lle dixera nada, me dixo, te atreverás, mirándome con esos ollos impresionantes que tiña. E lle dixen, Luisiña, se ti te atreves, eu non teño nada que decir. Para min, isto é... Descendín á realidade para encontrarme co pulso, coa forza da vida.
é a mensaxe tan fermosa e por iso debe ser admirada e reivindicada de Luisa Villalta. A súa obra é unha obra moi profunda en canto a pensamento, a reflexión filosófica. Se cuestionaba as cousas. O sea, ela consideraba que todo o que se leía debía cuestionarse. Únense na súa personalidade o talento, a preocupación filosófica, o coñecemento de moitas estéticas, o coñecemento da tradición clásica galega, da literatura galega, de outras moitas literaturas do mundo. Non lle quedou un xénero polo que ela non pasara un xénero literario. Non? O sea, escribiu de todo, de todo. Luisa Villalta é autora de paratextos sobre a súa propia obra, sobre a súa poética, moi valiosos. Ou ben de ensaios moi lúcidos onde acaba compondo unha especie de carné de identidade ideolóxico estético. Nun ensaio, por exemplo, do ano 2000 titulado Sobre un certo estado de conciencia, ela conclúe que os temas son moi poucos e son os mesmos na literatura e inclusive case nas artes en xeral. A vida e a morte, di, tal vez só a vida ou só a morte. Di, sexan os que foren, nas súas infinitas variacións poden encontrarse nas enciclopedias, nos libros de historia ou, e non é raro, de teoría matemática. Os temas, di ela, conclúe, non son meus, son o mundo mesmo, e á vez o mundo mesmo son eu. O tema é o que me fai a min comunidade, unha preocupación polo devir da humanidade, unha maneira galega de ser humana, unha preocupación polo devir de ser galega. Non hai universalismo posível ou humanitarismo posível que non pase ou que non parta ou que non arrinque do auto-recoñecemento. Eu diría que é como unha muller renacentista, non? Música, poeta, narradora, como contista, como novelista, ensayista, teatreira, eu lle chamo teatreira, pero dramaturga, digamos, pero a mí me encanta o termo teatreira. Ela foi unha innovadora no teatro, foi unha gran xornalista, está aí publicado porque ela publicou, escribía columnas na Nosa Terra e logo saiu o libro das columnas, que son todas as columnas escritas por Luisa, se non me equivoco, entre no 2001 e 2004, que xa é cando nos deixa, e aí vemos unha faceta fundamental de Luisa, a do xornalismo como activista, como muller comprometida e coherente, moi comprometida con todo o tempo que viviu. Coa necesidade de que existise unha Galiza que non é a que se correspondía en absoluto por parte da Xunta nin do Concello da Coruña, no fin dos 80 e no comezo dos 90 e até o seu falecemento no ano 2004, ese período, grosso modo de 15 anos, correspóndense coa Xunta presidida, o goberno galego, por tanto, por Fraga Iribarne, e coa alcaldía da Coruña por Francisco Vázquez. Unha política agresivamente antigalega. Cando aconteceron catástrofes mayúsculas como o desastre do Prestige, en novembro de 2002, aí estivo ela tamén en primeiro plano. Aquí no que hai é o mar. Se o mar se acaba, acábase todo. Aquí faltanos isto, non hai ninguna industria ninguna. Morremos todos. Acábase todo, o único que tens que facer é salir da Galicia. Na outra banda do mar construen o navío. O martelar dos calafates resoa na mañá e non saben que están a construir a torre de cristal da miña infancia. Non saben que cada peza, cada caderna maxistral, é unha peza do meu ser.
Non saben que no interior da quilla está a médula mesma da miña espiña dorsal, que no galipote a quencer está o perfume máxico da vida. Ela, como militante nacionalista, estivo na primeira fila de todo o que nos vimos obrigadas e obrigados a contestar e a defender. Un dos colofóns da marcha convocada por Nunca Máis para saber a verdade e exixirlle responsabilidades á administración polo desastre do Prestige. Sí, gracias Galicia, porque traemos aquí unha nova denominación de orixe, 100% dignidade. A conciencia política, como en clave nacional, claro, galega, non foi algo superficial ou ocasional ou senón moi consciente e moi firme. Ela en clase nos dicía unha cousa que sí que me quedou sempre, e é a seguinte, unha frase dela, exacta, literal, que é: na vida hai que comprometerse. Cada un na medida das súas posibilidades, pero co compromiso de ter criterio, de poder pensar, de razoar, de ter unha visión do mundo. Pero ela era militante e tiña un sentido político cultural a través do idioma. A fortuna da lingua, a necesidade de ampliar usos e de que pudese ser lingua vehicular no ensino. E consideramos que todo isto nos conduce a poder afirmar que a cultura galega está neste momento nunha larvada censura económica, educativa e institucional que a fai moi cara para os propios galegos e de moi difícil acceso para os propios galegos. Entón, ela considera que hai que culturizar, sobre todo os que non teñen cultura, para que podan decidir a súa vida. Decide que o seu modus vivendi vai ser o ensino, vai ser a docencia. Efectivamente, como profesora de lingua e literatura, estivo no Decanido, no Neira Vilas de Oleiros, e o último que foi o de Sada, o Isaac Díaz Pardo. Ela nos daba unha visión da literatura e do mundo en xeral pois moi diferente ao que estábamos acostumados. Ela nos abriu os ollos a realidade, os problemas que había naquel momento, que moitos problemas daquel momento son parecidos aos actuais. O conflito árabe-israelí, o problema de Palestina, non? É un problema que hoxe está aí e que daquela ela, que Luisa, era un tema que lle preocupaba moito, é un tema que hoxe está, como sempre estivo realmente, na primeira liña da información, non? E ela sí que nos ensinou moito a pensar, a ter criterio, a razoar, a ser, cidadáns responsables e cunha opinión. Enfatizaba, levaba libros da súa casa para ler, despois facía comentarios con eles, o sea que non era unha profesora ao uso, estaba moi implicada. Ela daba clase dunha maneira diferente, ela aparentemente improvisaba, e esa improvisación era simplemente aparente, porque en realidade ela traía as clases moi preparadas e sí que relacionaba un montón de cousas, relacionaba a literatura, coa filosofía, coa historia, falábanos de cine, falábanos de música, falábanos de teatro, que tamén era un mundo que ela coñecía moi ben. Era un pouco unha experiencia moi intensa. Conectar coa xenealoxía das Antergas, non? E Luisa para min foi fundamental nese sentido. Grazas a Luisa, coñecín a voz de Safo, souben de Hildegarda von Bingen, souben de Hipatia. Os alumnos, aínda que a respetaban moito, a teñan en unha consideración altísima, porque ela sempre decía a verdade con os alumnos, non lles doraba a píldora, pero non iba de diva con ninguén, a pesar da súa superioridade cultural.
nin o facía cos alumnos, nin o facía con ninguén. Por exemplo, a nós, cando eu era alumno aquí no instituto, xamais nos falou das súas obras. Nunca mencionou nada. Nunca mencionou nada. É dicir, eu creo que isto vai un pouco na idea de que Luís era unha persoa humilde, tiña esa humildade, pero tamén tiña enerxía. E foi unha mestra, pero era unha mestra moi mayéutica, Luísa. Luísa non te daba respostas, pero lanzaba as preguntas necesarias para que ti construíses ese, dun xeito moi significativo, ese aprendizaxe. E o flipante é que tantos anos despois hai moitas cousas que acado agora a comprender. Pode ser un referente en moitos ámbitos, pero creo que para as rapazas de hoxe. Un referente no sentido de muller que tiña claro aquilo que quería e que foi unha muller comprometida co seu tempo como muller. Deixou caer nas miñas mans unha habitación propia de Virginia Woolf, non? Que para min foi como un libro chave. E cando finalmente abrín o meu taller, o meu primeiro cuarto propio, lembro perfectamente o día que veu Luís a visitalo, e bromeu conmigo e me decía, vexo que entendeches ben, non só unha habitación, senón que aquí tes toda unha casiña para encher coa túa arte. Entón, en moitos sentidos tamén foi madriña. Entón, ademais de que despois de 60 anos só sea a sexta muller a que se dedican as letras galegas, que creo que iso hai que lembralo continuamente, porque sí que as hai, ten mérito literario e ten mérito como persoa. Proba diso é que quizá son das letras galegas, dos anos das letras galegas, nos que hai un movemento afectivo, de cariño, de toda a xente que coñeceu persoalmente a Luísa por facer actividades de todo tipo. Como memoria e como referente é moi importante, pero non aparece nos libros de texto Luísa Villalta. De feito, neste libro, As chaves do tempo, a primeira frase, silencio me chaman porque neste tempo en que vivo non se me escoita.